Boas tardes a todos. Espero que a comida fora do vosso gusto. E vamos a empezar cos relatorios da tarde con Fidel Méndez Fernández, que nos vai falar do Castro del Viña, a súa campaña no ano 2013. Cando queiras. Moi ben. Boas tardes. O primeiro decirvos que veño a falar estritamente da campaña deste ano por motivos que, bueno, supoño que na charla os iredes vendo, porque presentarei un pouco cales son os antecedentes tamén administrativos e, bueno, as circunstancias especiais que se deron este ano no Castro del Viña. O Castro del Viña, ao menos no contexto galego, penso que suficientemente coñecido, sobre todo polas intervencións antigas que dende o ano 47 comezou don Luís Monteagudo e que foron continuadas polo profesor Luengo e máis adiante, moito máis adiante, nos anos 80, retomou dende o Museo Arqueolóxico Felipe Senén, facendo unha magnífica tarea tanto de divulgación como de restauración e de recuperación un pouco da memoria do xacemento, e que despois foron tamén continuadas a partir do ano 2002, tamén dende o Museo Arqueolóxico, por José María Abello, o actual director do museo. Bueno, tamén é coñecido, entre outras cousas, porque, bueno, en principio na literatura arqueolóxica máis ou menos recente, é o único ópidum, digamos, catalogado ao norte no Conventus Lucense, ao norte do río Umia, que é bastante decir. Quero decir que é, digamos, unha especie de únicum nun valeiro bastante importante de espacio. Bueno, e por último tamén é moi coñecido, por suposto, pola instalación da Terreta de Fenosa en Ribadeo, que ten unha sentencia xa de o ano 67, penso, que para que a retiren, parece ser que este ano a van retirar. Nos, polo momento, xa na primeira fotografía xa a sacamos para exercer así un pouco de maxia propiciatoria ao respecto. Ben, un pouco a situación do xacemento no seu contexto xeográfico, no Concello da Coruña, na parroquia de San Vicente del Viña, en terreos do antigo Concello de Oza. Teño que determe un pouco no que son os antecedentes administrativos, digamos, un tanto especiais desta campaña. A campaña inscríbese dentro dun proxecto moito máis amplio no que se inclúen tamén todas as campañas que se desenrolaron dende o ano 2002. Este proxecto é o proxecto Artabria, que dirixe José María Abello. Ademais, tamén se inscribe especialmente nun programa financiado polo Ministerio de Fomento, con cargo un porcento cultural, denominado Castro del Viña Horizonte 2012. É neste marco no que xa no ano 2011 autorízase o director das excavacións hasta ese momento, hasta dende o 2002, José María Abello, a realizar a excavación.
Chegados ao 2013, por motivos de saúde, José María Abello renuncia á dirección arqueolóxica da campaña. Nesta tesitura, o Concello propome a min como director, dado que figuraba como coordinador de traballos de campo proposto pola empresa Copcisa, adxudicataria do concurso público no que se levou a cabo esta campaña. En fin, a Xunta aceptoume como director. Nese momento eu son o director arqueolóxico da campaña hasta que rematou dos traballos de campo, e Marco Rivas Nodar é o director facultativo, digamos, representante do arqueólogo municipal, representante do Concello no proxecto. Copcisa, a súa vez, subcontratou a empresa Arqueoatlántica todo o que é a contratación do equipo técnico e as cuestións arqueolóxicas máis directas. Ben, pasando xa directamente á campaña, o proxecto foi redactado por José María Abello e eu asumín na súa totalidade ese proxecto. O sea, que estas áreas que aparecen aquí marcadas, máis outra nesta zona de aquí, que non aparece marcada, posto que non a abrimos, son as que figuran no proxecto. En total, esas dúas áreas aí marcadas teñen 800 metros cuadrados. A terceira sería esta que vos sinalaba aquí, era moito máis pequena, tiña uns 50 metros cuadrados. Decidiuse ao largo da campaña, de acordo co director facultativo, non abrila porque, de feito, como veredes, as outras dúas áreas non esgotamos toda a súa potencia, porque era unha superficie importante, digamos. Entón, un pouco, para explicarvos o plantexamento, a área de arriba, o sector 15, para meu gusto está magníficamente plantexada, dado que une o que son as excavacións realizadas recentemente polo director do museo con as excavacións antiguas realizadas por Luengo e Monteagudo nos anos 50. Ademais, descubriría un treito de muralla bastante amplio, o que dotaría de maior monumentalidade, digamos, o conxunto, e de maior atractivo, consecuentemente, para os visitantes. Este sector, como vedes, está xusto ao pé da muralla da Croa, sitúase, digamos, no segundo recinto, exteriormente á Croa, e este outro, o sector de 16, sitúase no recinto máis externo coñecido do castro. Neste caso, a área, o sector, planteouse en función da topografía do terreo, parecía que podería existir aí unha entrada a ese recinto. Ben, empezando xa, entrando en materia cos sectores, decíamos que o sector 15 unía as excavacións recentes de José María Abello, no que descubrira unha área metalúrxica, digamos, con unha serie de fornos, con a área que, como veremos, restaurou no seu día José María Luengo. Un pouco resumindo o que son as características xerais da estratigrafía do sector, diremos que o esperable eran, que se confirmou despois,
que houbera moitas unidades de abandono do xacemento, é dicir, de derrubes, e tamén moitas unidades pois fruto da actividade arqueolóxica do século XX. Como vedes aquí, xa no perfil, antes de empezar a excavar, pois tiñamos uns derrubes importantes nesta zona, tamén aquí. Sinalar tamén que os fixedes nesta zona de aquí, que parece apreciarse unha pequena terraciña, e que o sector acollía nun extremo. En principio pensamos que podía tratarse dunha terraza propia do xacemento e que nese sentido era bastante interesante. Estas son tamén fotos unha vez feito o desbroce inicial, dende o lado oposto, e comenzamos, digamos, as UEs propias do século XX. Neste caso, vemos dúas UEs, unha por aquí e outra debaixo, que, como vedes, as súas características son, tipo derrube, con moita pedra, con matriz de terra pouco organizada e demais. Neste caso, a UE 15005 tamén presenta unhas características similares. Estas UEs, tanto polos materiais que apareceron como pola súa configuración, vimos que eran froito dos traballos feitos nos anos 80 por Felipe Senén, e que fora, que era unha zona onde tiñan de escombreira eles. Os materiales característicos, digamos, aparecían materiais antigos, por suposto, pero mezclados con materiais modernos e característicos dos 80, por exemplo, as xeringuillas hipodérmicas. Despois tamén seguimos con unidades do século XX. Temos esta unidade que é a UE6, que podedes ver que todo por esta zona está bastante aplanada. En principio podía parecer un derrube normal da muralla, pero precisamente esta forma aplanada aquí arriba deunos un pouco a clave de que en realidade estaba removida, aparte tamén por algúns materiais modernos que aparecían mezclados. Neste caso, como veremos, efectivamente está tamén bastante contrastado de que procede. Sinceramente, aquí Luengo fixo unha excavación, digamos, lineal da muralla para sacar metros de muralla e simplemente retirou o derrumbe que estaba por aquí e o botou para aquí, quedando o máis plano posible para que se vira a muralla. Despois temos a terraza que vos contaba antes, unha vez retirada a capa vegetal e demais, viría máis ou menos por aquí. Nos, en principio, esperamos, incluso aquí queríamos ver que podía haber un muro de contención e que, retirando estas UEs de diante e tal, poderíamos atopar unha terraza castrexa e demais. Aproveito esta foto para dúas cousas. Unha, non vos vou a contar moitas cousas das UEs froito de extraccións, porque, tamén deron o seu traballo e demais, pero, así imos pasar por diante. E despois, fixádevos un pouco nesta roca de aquí. Se pasamos a seguinte, esa roca é esta de aquí. Esa UE é unha UE masiva, aquí aínda non está retirada absolutamente, e ten tamén súa explicación. Aquí temos a terraza, como vedes, esta de aquí, esta é unha foto feita por
por Andrés Crespo, recentemente falecido, compañeiro de excavación nos anos 80 en Elviña. Bueno, esa é a terraza, e a terraza ten a súa explicación. Unha casa que reconstruiu José María Luengo estaba xusto ao lado, que esta casa xa reconstruída, que a reconstruiu para celebrar ou preparar a celebración do primeiro Congreso de Arqueoloxía de Campo na Coruña nos anos 50, que finalmente non se levou a cabo. Estaba xusto ao lado dunha zona, este é o plano moi coñecido de Luengo, sería esta casa, e como vedes aquí, ainda que é un plano que, cas súas características especiais, xusto aquí ao lado ten un montón de curvas de nivel que parecen indicar a existencia dun desnivel importante que hoxe en día non había, estaba totalmente nivelado pola terraza. Entón, esa terraza, as casas que restaurou Luengo son estas dúas, esa terraza foi unha terraza feita nos anos 50 un pouco para dar realce a esas construcións e demais. Non sei se supoño que don José María non o faría aposta para fastidiar os arqueólogos do século XXI, pero deu bastante traballo retirala. Ben, pasamos ás súas de abandono, sen máis, pois isto é o derrube da muralla, o original, digamos, sin remover, aínda que aquí comeza a aparecer unha estrutura, das do momento de ocupación. E no momento final, case final das excavacións, pois o que temos aquí, o que é o máis salientable do sector é o noso xuicio, o que a roca natural está aproveitada para dotar de incluso máis monumentalidade a muralla. Vese bastante ben que hai unha caída de roca importante que suplementa, digamos, por abaixo o que é a muralla. Temos unha estrutura do estilo, unha estrutura doble do estilo, a veremos despois con un pouco de detalle, do estilo das que lle apareceron a José María Bello no sector adxunto, digamos, e que se interpretan como bases de fornos para o traballo metalúrxico. De feito, nos dous sectores, pero especialmente neste sector, apareceron moitísimas escorias. O sea, chegaron a aparecer hasta 100 escorias, pois, de media do tamaño de escorias de ferro, en principio, a falta de analíticas e demais, como media o tamaño é un puño, o sea que aí parece que a actividade metalúrxica foi bastante importante. Falando con José María un día, pois pásalle un pouco como a min, o sea, si os expertos din que isto é unha base dun forno de fundición, pois eu non teño nada que alegar, pero temos algunhas cousas que nos extrañan e que non aparezcan prácticamente en absoluto rubefactadas as pedras, non aparezcan restos vitrificados de cerámica que formarían o recubrimento interno do forno e demais. O sea que esta cuestión, en principio, sí, é algo relacionado, unha estrutura relacionada coa actividade metalúrxica, pero, podería pensarse un pouco máis, digamos. E como vedes, temos un muro que continúa un pouco outro que, o sea, que se continúa do sector inmediato, e despois aquí temos digamos, os restos da UE 15.018, que era a fruto do recheo de Luengo,
e que, bueno, aínda quedan restos aquí nesta zona desa UE. Bueno, como vedes, pois, efectivamente, aquí originalmente había un burato importante. E, bueno, unha cousa curiosa tamén foi a presencia destes dous muros que encerran esta UE que está prácticamente en exclusiva composta de anacos de riolita, que é unha pedra que aparece no propio xacemento, coa composición química do granito, pero con un grano moito máis fino, que desconocemos polo momento que utilidade podía ter, pero o que sí nos parece é que esta estructura o que conforma é un acopio de riolita. E tamén vemos signos bastante evidentes de que as vetas de riolita que aparecen no sector están aproveitadas, que hai, digamos, buratos feitos para beneficiar esa riolita. Este é un detalle da estrutura esta doble de forno. E pasamos ao seguinte sector, o sector 16, que está, como vos dixen, no recinto actualmente coñecido, o máis exterior actualmente coñecido. Ben, digamos, por facer un pouco un resumo do que é o sector, a historia, digamos, do que nos excavamos do sector, basicamente, non vos asustedes, non vou comentar a Matrix, simplemente decir que podemos diferenciar unha serie de momentos importantes, digamos, de arriba a baixo, a presencia dun solo agrícola moi potente, despois outra fase, digamos, que sería as obras destinadas a constituir ese solo agrícola e despois virían as unidades de ocupación. Isto, o que vos decía, bueno, aquí en superficie podía apreciarse un pouco a elevación do terreo, tal, podía sospeitarse que aquí había unha entrada. Bueno, estos son fotos antes de empezar. Esta é a superficie do solo agrícola. Aquí, bueno, tedes un pouco un sondeo que fixemos, unha aproximación á potencia que ten. Isto é inmediatamente excavado. Pero, polo mesmo que aquí hai unha porta, o feito é que a topografía fai que toda a terraza, en consecuencia tamén todo o que ven de arriba, drene por este punto. Entón, o que hai son unha serie, bueno, o solo agrícola, por certo, que está, pois, por eso, podedes ver aquí perfectamente unha zona que está cultivada, esta é a foto, bueno, como vedes, a foto do ano 56-57, e, bueno, por o que din os expertos en material, de feito, podería ser unha finca, pois, dunha casa potente, incluso dun pazo e tal, polo material contemporáneo que aparece. E, bueno, o que os decía, como toda a terraza drena por aí, fanse unha serie de obras tendentes a cortar, bueno, unhas veces, nuns momentos, a canalizar, en outras, a cortar o drenaxe da terraza para poder constituir ese solo e que non escape por aí toda... Son toda esta serie de muros que vedes por aquí, que, bueno, teñen distintas fases. Temos, bueno, neste lado hai hasta 4 ou 5 fases de muros. Aquí vedes tamén un pouco, estos son máis ben de delimitación, están por riba da muralla. Aquí tedes un pouco a proba de por que está isto. Isto é unha unidade, digamos, de deposición natural, de escorrentía, e, bueno, e os muros van, digamos, tratan de cortar o que a saída desa drenaxe por aí. Aquí podedes ver tamén as unidades, esta unidade máis oscura, que, digamos, marca o que é a zona de drenaxe
da terraza. Aquí empeza a se ver algo bastante importante, aínda que non chegamos todavía aos niveis de ocupación, que, digamos, estes eixos que marcan o que despois veremos que será un camiño hacia aquí, a posibilidade de que exista un por aquí e outro que ven para arriba. Bueno, aquí temos o mesmo, esas unidades que van drenando hacia ese lado, e un pouco xa pasando do que son estas unidades pos-abandono do xacemento, un pouco ver as unidades significativas de ocupación. En primeiro lugar, temos dous torreóns que flanquean unha entrada, a muralla correspondente neste lado, e despois estruturas de flanqueo exteriores e interiores. Esta de aquí tamén podería marcar o brazo de camiño para este lado, esta de aquí está marcando o que é, pois, casi, digamos, a estrutura máis espectacular de toda a excavación, que foi este enlousado, que, como vedes, está xusto despois da entrada e que parece conformar un espacio público, arquitecturado, e que, ademais, vese perfectamente no perfil que continúa cara arriba e ese, digamos, sería o ramal do camiño que vos decía. Estas estruturas que están en violeta, digamos, son a última fase de ocupación. O que poderían tamén ser da mesma, casi da mesma época que as que están en vermello, e a fase intermedia viría marcada por estes muros que flanquean, o sea, que prolongan a entrada cara ao exterior e polo enlousado. Bueno, este é o torreón que, como vedes, en época medieval sufre un corte impresionante por este lado e, bueno, de feito outro aínda non se ve aquí porque foi arrasado, digamos, totalmente. Nos nada máis que definimos a primeira hilada por arriba. Pero este, bueno, pola súa posición probablemente pois resistiu a metade e probablemente todo fruto destas obras para constituir ese solo agrícola. Isto tedes o mesmo en planta, un torreón, o outro torreón, os muros de flanqueo exteriores e o arranque das estruturas de flanqueo interiores. Este enlousado, aquí vedes o camiño que veíamos, isto é un empedrado, digamos, feito moito máis modesto que este, feito, digamos, de canto máis menudo e demais, localizamos ata 2 niveis deste camiño e podería ser que houbera outro máis abaixo. Despois, esta estrutura que os marcaba antes pecha o enlousado por este lado e está feita con unhas pedras moi grandes, o sea, que sabedes que, bueno, tamén unha soa pedra vai de lado a lado, pero que mellor ten 60 centímetros ou máis esta pedra. Como vedes, está pegado ao perfil, pero, bueno, seguramente se xa unha estrutura importante. E despois, isto que ven cara arriba, marcado tamén por esta especie de bordillo que temos aquí, sería, digamos, a continuación dun camiño para aquí, outro que os marcaba para lá, e aquí que este é hipotético, non o localizamos todavía. Durante a campaña, como vedes, o que falábamos todos os membros do equipo, que, bueno, a xente que vaya a excavar na seguinte campaña a Elviña, pois que fixemos un pouco o traballo máis duro e que cando cheguen ali só terán que limpar un pouco con pincel para sacar as cousas bonitas, digamos.
Ben, aquí vos decía, esta estrutura que corresponde á última ocupación é bastante interesante e bastante paralelizable con cousas atopadas por José María no sector 14. É unha ocupación, bueno, como vedes, se quedou así, non está escavada, o sea, está definida, pero non escavada, e o que sí se ve é que se conforma un interior a través de estruturas pétreas que poden ser de distintas épocas. De feito, non sería raro que este muro, que, bueno, aquí quizá na foto non se aprecie ben, pero vos o podo asegurar na planimetría, podería ser parte de unha casa de ábside, o sea, de cabecera semicircular e lados rectos. E despois, o muro máis antigo, e despois virían estos e o recheo. Bueno, este é un pouco o conxunto, aquí vedes eso, aquí temos localizado o camiño, desta parte tamén, isto hai que escavalo, pero vamos, en principio habería continuidade por aquí. Aquí tamén está localizada a subida, e aquí este, digamos, é o máis hipotético, porque aquí non temos localizado, digamos, o empedrado, porque non escavamos máis que isto, non? Un pouco outra vista xeral de como está a excavación. E nada máis, esperamos que pronto os arqueólogos volvan a traballar a Elviña e podan continuar constituindo, digamos, un xacemento que sexa referente pois para o patrimonio da Idade do Ferro en Galicia, dado que está, digamos, en certo sentido en condicións ideais para ser excavado, dado que está totalmente expropiado e demais. E que, ademais de que estean os arqueólogos, tamén sería moi importante que se poidera abrir a todo o mundo e que non seguira a porta pechada. Nada máis.